Chuma Berrábades, un pianista, compositor de jazz mayormente. Tive a sorte de ir a estudar a Estados Unidos de novo. Voltei a Compostela, que é unha cidade que me encanta voltar, para comezar a miña carreira musical, a editar discos, a seguirme formando, porque na música nunca para de formarse. Viaxo moito, teño esa sorte tamén. Nesas viaxes, evidentemente, non sempre reflexionan sobre o que Galicia implica, sobre o que implica ser galego. Eu cheguei á conclusión de que Galicia ten moitos contos posibles. Alguns deles son extraños, tenden á asimilación cultural, ou ben por unha banda ou ben por outra. Do recuncho, do recanto que somos. É como se nos negáramos a ser recanto, e somos un maravilloso recanto, que debera gravitar en torno á diferencia que ten arredor, pero non queres asimilar con ela. E por outro lado, eu penso que Galicia en singular, a singularidade de Galicia, que Galicia ten moito conto. Ter moito conto é ter maravillosa ambigüidade, ter contradiccións, ser unha cousa e a contraria no mesmo, sintetizadas. Hai unha expresión maravillosa que acuñou Jacques Derrida, que é estritura. Estritura é estrutura, pero cun i. Un i é unha letra aberta, un i deixa atravesar, un i é permeable. E un i fai sorrir cando dís estritura, en vez de estrutura. Pero un i tamén, digamos que estritura, ten connotación non tan positiva. Remite a estricto, remite a estreito. Entón, nesa ambivalencia estamos. Penso que Galicia é estritura. Elevámosla polo mundo, desa maneira.